Boas noites, miñas donas e meus señores. Por unha elemental educación debo saudar en primeiro lugar a familia de Vitoriano Taibo. Eu non tiven unha relación estreita con el, pero tiven unha certa relación, probablemente moitos dos que están aquí, por cuestión cronolóxica, nin siquiera o viron unha vez. Eu tive máis ben unha relación epistolar, xa o teño contado nesta tribuna en algunha outra ocasión, e unha relación epistolar sobre unha das cousas que máis suscitaban nel unha paixón, que era a lingua. E, de feito, as cartas que nos cruzamos, estando eu de catedrático no Instituto Jorge Manrique de Palencia e el residindo en Vigo, eran sobre cuestións do galego literario. Nas palabras de Marta da Costa, breves, fixo unha síntese moi axeitada da polifacecia intelectual do escritor que todos os anos nos convoca aquí, e tamén falou naturalmente do compromiso que Vitoriano Taibo tiña coa lingua. Eu creo que dentro das facetas de Vitoriano Taibo, o poeta, o articulista, o estudoso de Rosalía, etc., a súa paixón polo idioma, o seu compromiso polo idioma, o seu compromiso moral e filolóxico co idioma galego debe de ser unha das facetas que máis debemos salientar sempre que fagamos unha evocación do home que ano tras ano nos xunta aquí. Tamén, despois de saudar a familia de don Vitoriano Taibo, naturalmente hai que facer un saúdo especial ás autoridades, en primeiro lugar o señor alcalde de Gondomar, e en segundo lugar, porque deberían de ser en primeiro todos, pero non pode ser, a don Xulián Mauri, que é o presidente neste momento do Instituto de Estudios Miñoráns. O Instituto de Estudios Miñoráns, hai moitas comarcas en Galicia que non teñen un instituto que estuda a súa historia, a súa arqueoloxía, a súa antropoloxía, a súa economía, a súa ecoloxía. E o que é máis importante, o estudo da ecoloxía, da cuestión agraria ou da cuestión pecuaria para proxectala no futuro, porque é do que se trata para que a xente non só viva ben, senón que viva cualitativamente mellor. E vivir cualitativamente mellor quere dicir que ten que ser unha vida na que existan os libros de poesía, na que existan as novelas, na que existan a canción, na que existan os gaiteiros, na que exista a música, na que exista unha palabra que quizáis o resume todo, na que exista o espírito. Aquí está o Instituto de Estudios Miñoráns desde hai moito tempo e eu creo que cada vez con máis actividades. Eu, como presidente da Real Academia Galega, na medida que é unha institución que desde o ano 1905 representa dun xeito, eu diría, esencial a cultura galega, non teño máis que palabras de felicitación tanto para o Concello de Gondomar como para o Instituto de Estudos Miñoráns. Xa me gustaría ir por todas as comarcas de Galicia facendo louvanzas como as que hoxe merece o Instituto de Estudos Miñoráns. O que todo o mundo sabe, basta ver a televisión e ler os periódicos, e calquera día vamos chegar á conclusión de que o planeta vai ser destruído. Sin saírmonos de Galicia e de España, o planeta moral é un planeta tan desaxeitado, é un planeta tan fedorento, é un planeta tan podre que moitas veces non sabemos como seguimos adiante. Pois seguimos adiante, señoras e señores, porque aínda queda xente como o Instituto de Estudios Miñoráns, que son, como se di en galego de Lugo, os que terman do mundo. Do mundo non terma Bárcenas, do mundo non terma Rodrigo Rato, do mundo non terma Urdangarín. Eses son os que nos destruen o mundo. Pero ainda hai xente que cree na poesía, que cree na palabra, que cree no mar, e que cree na religión do mar.
Eu quedei asombrado cando hai cousa dunha hora me agasallaron con este libro, e este libro suscitou no meu espírito unha extraña controversia, porque eu teño unha certa alerxa á palabra religión. Eu hai moitos anos que non teño ningunha crenza religiosa, pero hoxe vou sair daqui convencido de que hai unha religión que paga a pena, a religión do mar. A religión do mar, moi ben explicada polo seu autor Xosé Iglesias Lamela, moi ben explicada polo presentador do autor do libro, que é un dos oradores máis fabulosos que hai en galego mariñeiro, Xosé Lois Vilar, de quen acabo de decir que é o máis grande orador de Galicia desde sempre, desde Prisciliano a hoxe, en galego mariñeiro. E todo isto apuntarei nunha libretiña donde de vez en cando poño unha data importante que asistín á presentación do libro titulado A religión do mar. A partir de agora eu vou ser, ademais dun lector do libro, un devoto desa religión. Bastoume con entender a presentación que fixo Xosé Lois Vilar para chegar á conclusión que, así como o libro de Manuel Antonio no seu día fixo que os que entendían de poesía falasen de antes de Manuel Antonio, despois de Manuel Antonio, sin que isto queira decir que a poesía galega a partir da religión do mar vai ser distinta, pero este é un libro que é un libro insólito no panorama da poesía de hoxe. É un libro dunha forza que non teñen outros libros, é un libro dunha originalidade que non teñen outros libros, é un libro dun mundo, o mundo do mar, que non sempre foi cantado e poetizado e reflexionado como sen dúbida acontece en tantas e tantas páxinas deste libro. Eu limítome para finalizar as miñas palabras felicitando o Instituto de Estudios Miñorais, as persoas que, como Miguel Anxo Mouriño, están traballando aí casi sempre anónimamente, pero todo isto vese de vez en cando, porque hoxe temos un gran acto, temos un gran libro e temos forzas para seguir convocando o 10º, o 11º, o 12º premio de poesía, e temos forzas para seguir a todos, e aquí a persoa que verdadeiramente ten gratitude por estas cousas son eu. Eu como persoa, eu como cidadán da cultura, e na medida en que represento a Real Academia Galega, os parabéns da Academia Galega polo que fan e polo ben que o fan.